Vou ler un conto para o día do libro. Titúlase No río. O fin de semana, Luís e Roselio foron a pescar ao río cos nenos. Levaron as canas, o engado, as cestas, as botas de auga e máis a merenda. Metidos no río, pasaron 3 horas e só pescaron zapatos e rodas. Cansos da pesca, saíron do río, comeron a froita e os bocadillos. E cando a tardiña se apaga o sol, volveron a casa cantando a canción. Hoxe fun ao río, quería pescar, non pillamos nada, volvería mañá. O día seguinte tampouco foi mellor. Só viron unha troita nunha foto de cor. Pero viron un sapo, un merlo rieiro, un picapeixe e moitos zapateiros. E aínda que non pescaron nada, foi moi divertido pasar o fin de semana mirando cousas no río. Luís e Roselio e máis os ratiños espera que vos gusten estes seus contiños. Abur!